quixera agradecer a Grupo Hábitat que nos convidara a falar aquí un pouco destes proxectos que estamos levando en cabo, tamén explicar un pouco este artefacto. Tuve un pequeno accidente antes de chegar aquí, entón estou ensangrentado, co pantalón manchado, non solo andar así, non son fan de Michael Jackson tampouco, o sea que, bueno, tamén a aqueles que xa coñecen estes proxectos que vou a falar, a presentación é moi semellante a de outras veces, pero, bueno, isto é un pouco para os que non a coñecen, non? Bueno, vamos a facer, vou intentar ser breve, non teño tendencia a iso, pero vou intentar serlo, explicando un poquinho desde o principio, non? Son un pouco para facer un sustrato de coñecemento, non? Bueno, sabedes, isto é información básica, no mundo hai 5.400 especies de mamíferos, máis ou menos, na Península Ibérica 100 especies, das 66 non voadoras, en Galiza son 73 especies, 50, 51 non voadoras, máis ou menos, non? Bueno, os mamíferos non son aves, evidentemente, pero do mesmo xeito teñen unha gran variedade de formas e tamaños que exixen, xunto cos seus comportamentos, que por exemplo son esquivos, nocturnos, son moi difíciles de estudiar, non? Por lo tanto, existe inmensa diversidade de métodos para estudiarlos. De feito, constantemente están aparecendo especies novas de mamíferos, non? Bueno, vedes aquí os últimos, ainda hai algún descubrimento recente, incluso en latitudes non tan remotas, non? Como este. Bueno, podemos concluir que hai un descoñecemento importantísimo a nivel local, non? É dicir, o sea, cando falas de teixugos con paisanos, que decimos que os paisanos que tal, eles che din, ai, que bonito ese mapache, non? É dicir, iso é unha frase moi habitual. Para eso, como podemos solventar isto? Pois facendo inventarios. E que é un inventario? Bueno, pois, esta é unha definición clásica, unha definición formal, que basicamente é a forma máis directa de coñecer e recoñecer a diversidade dun lugar. E é dicir, contar os elementos que a componen. Eso é inventariar, non? Se falamos pois, cando se fai un inventario nun almacén, pois, entendemos completamente o concepto, pero trasladado á fauna, non? Que pasa cos inventarios? Pois que son escasos, poucos sistemáticos e incompletos, na maioría, non? E non deixan de ser unha fotografía dunha situación puntual. Logo temos outra forma de inventariar ou de mostrar os resultados do inventario, que é un atlas, que basicamente é que había un mapa, xa me parecía un mapa, vale, que é de plasmar ese inventario, implementalo nun mapa. Entón sabremos como se distribúen os diferentes componentes dese inventario, non? Esta información resulta moi importante para identificar puntos de biodiversidade, aquí en Australia, non? Que fala un pouco das zonas onde hai máis diversidade de aves, o cal tamén nos pode axudar a elaborar plans de xestión, de manexo, etc. Neste sustrato planteamos, desde o Grupo GEAS, planteamos renacer un proxecto ou actualizar un proxecto que é o Atlas de Mamíferos de Galicia, non? Que no seu día a Sociedade Galega de Historia Natural, nun momento de información prácticamente inexistente ambiental, decidiu botarlle narices e apoiar os diferentes atlas de vertebrados, os dous tomos. Bueno, xa pasaron uns anos, nos planteamos, xa no ano 2003, empezar a falar con unha serie de asociacións, tuvemos varias reunións. Me acordo perfectamente que a convocar a Damián, ademais, na Facultade de Biología da Universidade de Santiago, a que nos juntamos 4 ou 5 asociacións, entre a Sociedade Galega de Historia Natural, para propoñernos, temos esta idea, vos fochedes a alma mater deste proxecto no seu día, hai xa 30 anos, queredes colaborar? Bueno, realmente, naquele momento non houve demasiado afán de colaborar, as cousas como son. Pero esa idea, nós somos moi cabezudos e nos intentamos seguir ca idea. Tardamos 12 anos en levar a cabo, non? Bueno, un pouco por que facemos o Atlas de Mamífero, ou por que planteamos facer a actualización do Atlas de Mamífero. Bueno, primeiro, a información deficiente das especies de mamíferos en Galicia, eso é evidente. Nos últimos anos mellorou moito o coñecemento das técnicas, aumentou o número de interesados neste grupo. Aquí vedes, a maioría dos datos que temos son dunha orixe clara, non? As cámaras trampa, non? Ese método tan fantástico que permite
xa máis alá da criptozooloxía, que nos chaman os que nos gustan os mamíferos, nos chaman criptozoólogos porque somos felices con unha merda, non? Pois permite que con unha cámara ver un animal, non? Entón, eso xa de repente o mamífero se convierte nun animal máis bonito, máis apetecible, como poden ser as aves que ten tantos adeptos, non? Porque pois non verás cerceto do Baikal, non verás un pájaro parásito, pero aves ves sempre. Prácticamente imposible, tendrías que mirar para o chan, e ainda así, porque nós cando vamos mirando para o chan vemos paseos tamén, o sea, decir, que as aves vense, non? Entón, pois, por eso que vos digo os mamíferos, non? A información, pois tamén, digamos, que temos a día de hoxe, o Atlas da Sociedade Galega de Historia Natural, é unha información anticuada, e unha información pouco dinámica, non? Porque realmente non se actualizou. E digo, sí, é anticuada, é pouco dinámica, pero para min, eu sou un defensor do Atlas de Vertebrados do ano 95. Sou un defensor. Ainda que hai unha corriente de xeral de cuestionar, non? É dicir, sí, hai moitas cousas que cuestionar, pero tamén temos que respetar un pouco o traballo que había, non? É dicir, a situación, etc. Bueno, a información que temos de mamíferos en Galicia, bueno, pues por un lado temos o Atlas de Atlas of European Mammals do ano 99, a escala é moi grosa, 50 por 50 km, vai ser a resolución, os datos son antigos e inexactos. Por outra banda, temos o Atlas del Libro Rojo dos mamíferos terrestres de España, a cobertura moi heteroxénea, datos incompletos e inexactos, do traballo que vos falaba, non? Concretamente o tomo 1, coordinado por Chouce e Cid, do 95, está publicado no 95, pero se non recordo mal, os últimos datos son do ano 89. Entón xa hai un marxe de 6 anos, non? E logo, bueno, a información que hai nos mamíferos en Galicia a nivel atlas, pois o Atlas de morcegos, pero evidentemente só está, que está coordinado o grupo do SERA, non? A página de morcegos de Galicia, que son tan só un grupo de mamíferos, non? Bueno, un exemplo para justificar o porqué dun atlas. Bueno, vedes unha especie tan común como o raposo, non? O raposo, das unha patada a unha pedra, salen 20. A pesar de que é o animal que máis se caza en Galicia, dos carnívoros, como diferencia, se fan 4 campeonatos provinciais, un campeonato autonómico, moitas veces se celebra o campeonato nacional. Ademais, se pode cazar en temporada regular. Ademais, cando se fan batidas de lobo, batidas de xabarín, se pode tirar o raposo, e ainda así é un superviviente, é un dos bichos máis capaces que temos, non? Pero, curiosamente, por certo, en Galicia probablemente haxa a mellor poboación de raposo toda a Península Ibérica. Curioso. Bueno, parece que ten unha distribución dispersa, non? Que quizás se solapamos que a distribución de Tourón do ano 95 do Atlas da Sociedade Galega Natural é moi semellante, o sea, é un bicho que está por todos lados que non está por ningún, non? O raposo está, e aquí por que non? Bueno, pois por o efecto urbe, o efecto que temos, bueno, pois en Galicia os mamíferos son un grupo olvidado desde sempre e, se volvemos para atrás, os grandes focos da biodiversidade ibérica, curiosamente, é Madrid, Barcelona, Euskadi. Completamente inversamente proporcional á biodiversidade que albergan, non? É moi curioso. Bueno, Andalucía é xa outro mundo, non? É tan biodiverso que, ainda que non queiras, pois, e hai moita xente, tamén se fomenta desde os gobernos que se traballa e todo, bueno, Extremadura pasa un pouco mesmo, non? No resto, bueno, claro, raposo por aquí, cázase moito raposo. Hai control de predadores a todas horas, etc. Bueno, nos en Galicia podíamos estar orgullosos que a pesar de toda a caña que metíamos a raposos non se podía facer caza en madrigueira, pero a nova lei si que permite. Bien, cales son os objetivos do Atlas? Pois, primeiro, evidentemente, unha distribución, un inventario implementado no mapa para determinar áreas de hábitats de interese, áreas problemáticas, as causas destas problemáticas, as tendencias a medio e a longo prazo, e os factores condicionantes, as variables, tanto ambientais como de orixe humano ou incluso climático. Que especies? Bueno, os nosos esforzos van se centrar tan só nos mamíferos terrestres non voadores. Por que? Porque os pilotos xa está facendo outro atlas, non ten moito sentido, e os mamíferos mariños, pois tamén está se facendo. A nosa idea, e nós xa chegamos a acordos, por lo menos de palabra, tampouco penso que teñamos que andar firmando con sangue todas as cousas que chegamos, pois con Drosera concretamente, de cando xa nos empezamos a sacar as actualizacións, de volcar a información nun atlas único. Os atlas van a traballar de xeito independente, pero cando se saca un volume, o lóxico, penso eu,
eu son moi aglutinador neste tipo de cousas, penso que non ten moito sentido sacar, agora saco dos lagomorfos, mañá saco os orícidos e pasado dos pilotos, non, eu penso que temos que intentar apretar para que eso saia todo en proxo, non, nós por lo menos temos a boa fe nese sentido. Bueno, que área? Bueno, o territorio galego e as limítrofes. Se suxeriu de tamén incluir un pouco máis norte de Portugal, un pouco tal, pero ao final decidimos como por xestión administrativa e o máis sinxelo, plantealo así, polo menos de momento. Tamén, todos os datos, vamos a recoller todos os datos desde o ano 90. É dicir, porque o 89 foi o ano límite do anterior Atlas. Que quere dicir? Bueno, entón vai haber, porque pode ser unha pregunta, non? Vai haber unha distribución extraña, porque datos do 90, cando teñamos datos suficientes, vamos a intentar agrupar e ver a tendencia de hubo no primeiro, cada 5 anos, cada 6, etc. Todas as posibilidades que se abren unha vez que teñamos datos, son infinitas, non, realmente. Pero eu penso que xa son cuestión de fase de análise, non? En principio, temoslo en conta, pero, por eso é importante saber a data aproximada, tampouco hai que complicarse a vida, vamos a ser máis papitas que papas, pero sí que é certo que vamos a recoller estes datos. Pero a nosa idea é que, por eso, o do dinamismo. Isto vai ser un atlas en constante actualización. O sea, non queremos facer a foto, queremos facer a película. Vale? Bueno, o sistema é un pouco o que planteaba antes Martín. O atlas non é un proxecto de GES, non. É un proxecto que nós, porque somos así cabezudos, decidimos promover. Pero é un proxecto, baixo o noso punto de vista, é un proxecto de todos e para todos. Que quero dicir con isto? Si fose o atlas da SECE, o atlas da SE, o atlas de AE, etc., realmente non habría nin que plantear isto, non? Todos colaboraríamos sin ningún tipo de problema. Claro, que parece que sobre localismos, etc., provoca este tipo de problemas, non? Para nós é un atlas de todos e para todos. E que quero dicir isto? Que aunque os datos veñan a nós, é dicir, ao noso portal, ou o voso portal, chamadei como que irades, nadie mete un dato nunha base de datos e borra da súa liberdade de campo, evidentemente, non? O sea, o dato sigue sendo teu, simplemente tú o compartiches máis. É dicir, e tú vas a publicar en revistas, bueno, pois ao mellor, no caso, por exemplo, por poñer un exemplo, o caso de Ávila, que ten a Movella co seu apartado de mastofoloxía, pois simplemente cualquiera persoa, eu, por exemplo, que estou levando o tema do datos, pois podría facerme cas Movellas, buscar e meter. Tendría que esperar o paso de que entrara na Movella, pero realmente a información iba a chegar igual, simplemente citaría a fonte e ia correr, sin ningún tipo de problema. Entón, un pouco o mismo procedimento, tanto científicos, técnicos, naturalistas, investigadores, xestores, etc., que aporten datos, o mundo tamén aporta datos, os datos se arquivan, algúns científicos ou persoas con taras ou con nada mellor que facer, os tratarán, generarán un mapa e isto volve aos que é unha retroalimentación absoluta. Bueno, como facelo? E agora, se me permitides, a ver se me podo conectar un segundinho e me entro na web e así. Temos varias formas, non? Unha delas, pois é o que tardamos 10 anos en desarrollar. Outros tiñan funding para facelo, tiñan pasta e desarrollaron pagando. Nós tuvemos tenacidade e logramos que alguén nos fixera e tardou 10 anos, bueno, pero temos aí, non? Un segundo, non sei como é isto. Xosé, facer un comentario simplemente sobre o atlas do ano 95 da Sociedade Vista Natural. Comentar que hai unha certa a corrente que ele comentaba que é certa de moitos investigadores que non se creen os mapas de distribución que aparecen para algunhas especies nese atlas. E a prova máis tangible que no atlas estatal, coordenado por Palomo, Gisbert e Blanco, non se tiveron en consideración eses datos. Digamos que un dos motivos foi a revisión dos mapas de alguna especie, por exemplo de Galemis pidemaicus, que aparecían datos sorprendentes, por exemplo, na Costa da Morte,
que ao final parecía como que obedecía unha distribución non tanto real, de que en cada unha das cuadrículas marcadas como de presenza desa especie houbera unha cita detrás, senón que había unha cita nunha zona e as cuadrículas que rodeaban esa zona pois tamén se cintaban, cando eso non se debe facer un atlas. Ten que haber detrás de cada unha das citas que se mapean, debe haber unha cita real detrás, o sea, con nome e apelidos, entre comillas. Non se puido, o sea, preguntouse se había posibilidade de encontrar esas fichas orixinais, moitas delas se perderon, se extraviaron, al final non houve posibilidade, digamos, de rescatar esas datos. Desde logo un traballo tremendo para facer o Atlas no ano 95, en concreto o tomo de aves, de anfibios, reptiles é brillante, perfecto. No canto de mamíferos sí que hai unha certa irregularidade na caída dos datos. Outros mapas sí que probablemente sexan perfectos e reais, outros non. Claro, bueno, o que di Damián, isto é, claro, como todo. O sea, os atlas, e se somos suficientemente inteligentes e honestos, os atlas non deixa de ser unha representación aproximada da realidade, non? Coller un atlas como dogma de fe é un erro, sempre, con calquera especie, pero, bueno, pues, é dicir, as que mellor, curiosamente, as especies que mellor representadas suelen estar nos atlas son as especies menos comuns, porque son aquelas que as que evitamos, o sea, as que, eu atopo un galémis, atopo un lince, un gato bravo, e o apunto, isto hai que apuntar. Se va un coello, non apunto, eso xa apuntaría outro. E ao final, temos vacíos de coello, por exemplo, ou vacíos de raposo, ou de esquío, ou de ourizo, non? Entón, quizás, eso hai que sempre coller as cousas con cuidado, pero no Atlas da Sociedade fixose un traballo brutal. Pois sí, probablemente hubo unha distribución contaxosa entre cuadrículas, non o dubido, seguro, pero bueno, decir que é o que temos, é o que temos. E ao mellor non se tivo en conta no outro por certa prepotencia, ao mellor, porque quizás ao mellor unha información certamente sesgada, que me di a min que a información de Madrid non é sesgada? Aquí había un Atlas, en Madrid non había. Entón, e hai xente que ten uns intereses de que haxe unha especie nun sitio ou no outro. Entón, vamos a tener con cuidado de todas as interpretacións, porque ao final nos pode generar problemas, non? Bueno, non quero perder máis o tempo. Unha forma de entrar, nós temos varias formas de tomar datos. Unha é o formulario web, non? Que foi o que nos levou moito tempo. Entón, bueno, actualmente está aloxado na página web de GES, tedes un enlace, logo se entrades por outras páxinas, como estamos en obras, porque logramos gracias a Dina Hosting, que nos cedeu o aloxamento de xeito gratuito, tuvemos un problema ca migración, estamos indo en proceso, pero bueno, desde a página principal podes entrar sin ningún problema, non? E agora se vai, claro, non? Entón, bueno, sí, efectivamente, bueno, temos unha páxina de presentación do Atlas de Mamíferos de Galicia, non? Pois temos por unha banda, bueno, non sei se podes máis, bueno, temos por unha banda, non sei se vedes ben, se non vedes ben, bueno, unha de información, non? Pois un pouco o que vos acabo de contar, as especies, como tomar as citas, etc., non? Un pouco tal. Bueno, perdón. Logo temos un campo para registrarse, e unha vez que nos registramos, pois temos un código de acceso e podemos meter as citas, non? Bueno, logo tamén podemos meter as citas por un formulario este que nos podemos descargar, ou a partir dunha ficha en PDF que nos podemos descargar e utilizar, imprimir, copiar nun papel, como que irás. E logo temos tamén unha aplicación específica do Atlas desarrollada para Cibrotracker. Bueno, outra tamén temos o Atlas de Mamíferos de Galicia, que está ainda sin operar, e temos un acceso ao Atlas antigo. Penso que están xa todas as especies. Bueno, se vai a pesar un poquinho. Ui, a ver se me dé. Que pasa aquí? Vale. Sí. Realmente se pode acceder igual, pero sin meter a clave, pero estamos agora, xa vos digo, cos problemas estos da migración, aquí non me deixa entrar no vello. Perdade, bueno, aproveito e xa vos conto un pouco como é isto, a ver se me deixa. Bueno, así con esta conexión, bueno, o formulario que temos web, agora cargará, está pensado para
no caso de que non teñamos GPS, que non nos sepamos desenvolver cas páxinas de xestión de coordenadas, etc. Está pensado un pouco para máis fácil, non? E que é o máis fácil? Bueno, para que me digas, vin en Orzán un raposo comendo unha balea, vamos a... Todo é posible, todo é posible. Unha vez me dixeron que as aves voan, o sea que os raposos casi. Temos a malla, que bueno, por ahora non carga, pero temos unha malla de castelas que é o área de estudo do Atlas, non? Entón eu quero saber donde... Bueno, ahora cargará. Bueno, eu quero saber a que cela de UTM 10×10 corresponde a miña observación de raposo, non? Entón, bueno, eu vou aquí, si carga, e clico encima da foto aérea, e clico encima dese sitio e me di cela tal. Entón, eu vou aquí ao campo de UTM, vale? E marco que me acaban de decir. O lugar, pois, Orzán, Concello, A Coruña, Provincia, A Coruña, tal. Se nós temos datos de coordenadas, pois, metemos a UTM aí, o sea, a coordenada X e aí, pois tanto en UTM como metendo datos, se o VGS84, se é de 50, TRS89, ou os grados, non? Pois os que sean. Sabedes a diferencia, non? Se non vos lo explico de un modo moi rápido. O globo é esférico, a representación clásica do globo é pois como os grados nos que os grados radianos, no que se divide o globo, vale? Entonces cada rayiña, cada meridiano, pois cada moito, pois é diferencia de grados, minutos, segundos, etc. Pois eso é, digamos, a representación básica sin estirar, vale? Non sei en que ano foi a primeira vez, pero unha representación distinta, en vez de coller o globo, partilo en cachos e planearlo, pois é estirarlo. Mercatoriano. Sí, efectivamente. Entón, eso que se chama, pois é UTM, non? Pois hai varios sistemas de referencia que son os datos. Entón, a partir de onde empezamos a medir. O habitual en todos os GPS é o VGS84. Proxetado ou sen proxetado. Vale? Proxetado quere decir que está en metros, e sin proxetar que está en grados decimais, grados minutos segundos, etc. Si comprades un GPS, se usades un móvil, sin tocar a súa configuración, por defecto, todo ven en VGS. Se o tocades, sabe Dios. Pero, en principio, nas páxinas web, tipo, pues mira, aí tendes isto, non? Podedes cambiar o mapa base, neste caso está de estradas, pero podedes meter pues, imaxes, agora sí que se me vai a petar, pero bueno, pues no. Vedes, pues, por exemplo, pues aquí, o entorno de Compostela, quero saber o que había aquí, NH54. Poñamos un raposo, vale, vemos aquí, NH54, vamos aquí, non teño máis datos, non? Vale, 54. Data, pois a que sexa, fixadenos. Con esa chega, non? Mínimo. Sí, con eso mínimo, vale. Si tendes máis, mellor. Si tendes a coordenada, moito mellor. Me suxerían facer un por un, pero o que eu estamos pensando en metelo tamén na malla, e a mellor cando lle das un zoom que aparezca, estamos traballando niso, pero tamén, además creo que me suxería Damián, pensamos que quen chegue a ese nivel de un por un, probablemente vai poder meter a coordenada. Sabes, decir, que lle interese eso, que xa teña ese dominio dos mapas, pois seguro que xa pode meter a coordenada perfectamente, porque hai páxinas como Zippack, Google Earth, Google Maps, Iberpix, e máis. Fixados, é moi importante isto, porque estamos tendo problemas con eso que están metendo datos mal. Vai primeiro ano, logo mes e logo día. Formato americano, anglosaxón. Por que? Por motivos de base de datos é máis cómodo. Para nós non é máis cómodo, porque non temos o cerebro adaptado a eso, pero xa pon claramente ano, mes, día. O sea, se vos fixar, aí xente, claro, todos metemos a data como nos sale de tela, non? Pero hai que ter en cuidado este detalle, non? E logo, bueno, pois nada, observador, a especie, o observador quen sexa, non? Vou poñer proba, vale? Para que quede na base de datos. A especie, vamos a poñer o vulpes,
aunque, bueno, recentemente apareceu un mapache aí cerquiña, o sea que vamos a poñer un mapache, Antonte, para ser exacto, tipo de cita, pois vamos a poñer que é unha, pois vedes os diferentes tipos de cita. Si pensamos que, o que sei, pois aquí estamos máis típicos, unha captura, que aparecen excrementos en aerópila, ou que vimos un excremento, o rastro, que son pegadas por alimentación, unha observación directa, fototrampeo, morfo, outros. Me dixo non sei que, ou sei que hai, porque, como dixo meu primo, bueno, eu que sei, pois xa son cousas que xa se apuntan no campo de observación. Poñemos en outros e vemos logo, xa valoramos. Importante, un teléfono e un mail do observador principal. E non pensedes a observación principal como se chama o premio ese, o Enzo Morricone, ese dos ornitólogos, como se chama? O que ve máis, bueno, é igual. Non pensedes como facer outra mostra no bastón, non. Simplemente o encargado o encargado vamos, se sodes 10, non poñades os 10, evidentemente. Logo, outros observadores, pois que vayan todos. Vale, pero correo 1, teléfono 1. Por qué? Pois se pasan estos problemas que estamos vendo, podemos contactar por un avión por outro. Oye, mira, que creo que meteches mala data, podes corrixir. De feito, estamos traballando, a algún xa lle chegou en corrixir o tema da data, porque, de feito, Damián meteches algunhas e outros máis, xa vos lo comentei a algúns e tal. E, bueno, pois unha vez que temos hábitat xeral, pois igual, temos unha serie de hábitats, se aparece outro que se sale moito deste, intentamos ser representativos da nosa riqueza natural, non? Pois, por exemplo, reproducción de piñeiro, reproducción de eucalipto piñeiro, reproducción de eucalipto piñeiro frondosa, bueno, eso é o que se considera a nivel forestalista como bosque mixto, rocha matogueira, urbano, outros. Que son outros? Pois calquer cousa, o sea, carballeira, quizás, non? Non, bueno, xa temos aquí bosque de frondosa, bueno, e aquí indicamos o que sexa, vale? Pois, neste caso, vou poñer unha captura, vale? Pasteiros ou prados, e lle damos a guardar. E se todo vai ben, rexistro guardado correctamente, vale? Se logo queremos a salir da sesión, desconectamos e listo, vale? Alguna dúbida? Bueno, isto, claro, eu penso que o disfrutaredes, espero, cando cada un de vos entredes e xoguedes, non? Como é a outra opción? Bueno, pois co tema do Cybertracker, non? Entón, bueno, temos aquí, perdón, está na web tamén, non? Vamos a ir para atrás. Bueno, temos aquí, nos descargamos, vou entrar xa directo a unha que teño descargada, descargamos a aplicación. Bueno, unha vez descargada, hai que gravala, vale? O sea, se descarga nun formato e logo, bueno, eso xa vai nos tutoriais que nos que estamos traballando, se grava como un nome ou que sexa e a instalamos no noso dispositivo, non? Vamos a ver un pouco como vai. Tamén está moi pensado moi sinxelo, no móvil, bueno, temos aquí tal, o diseño tal, pois igual, temos campo de observador, hai que cubrirlo, son campos obrigatorios, senón nos deixa continuar, fixade. Vedes? Entonces, aquí hai unha axuda, o que hai que poñer? Pois, tal, empregada, nome de apelido, tal, pois o que sexa, vamos a poñer, tal. Outros observadores, pois, igual que vos decía antes. Correo, pois calquer correo, un teléfono tamén, calquera, e xa temos outro campo de introducción. Se nos damos ben cos nomes científicos, pois nomes científicos. Se nos damos mellor cos nomes comuns, nomes comuns. Pois, que se damos os nomes científicos, e temos ordenado por familias, non? Pois, carnívora, por exemplo, non? Bueno, lontra, igual que o que tiñamos antes, e a Europa, igual, vale? Outras observacións que podamos ter. Agora non vai a coller o punto, espero, porque se non me sorprende. No caso de que o mellor non tuviera, está collendo por o móvil, pero no caso de que non tal, lle damos a skip, sair, estamos listos. Se non, seguiríamos. Isto, como con todo nesta vida, é cuestión de coller dinamismo, vale? Por agora, xa me che dou dúas formas de registro de datos, por un lado, a web, que quizás é o... Pois observei hoxe 2, 3 citas, bueno, pois o meto na web e xa está. Se teño eu
bueno, me gusta máis estar con esta porque xa non teño que acordarme. Eu teño o cerebro completamente atrofiado, entón se non levo isto non teño capacidade de acordarme tres cousas, non? Entón vou con isto todo o tempo, pezo pago. E despois hai outra opción, que é, pois do mesmo xeito, perdón, es que non vexo. Por exemplo, se ves, por exemplo, un ourizo cacho no parque do teu pueblo, Vale, igual. e para a semana que ven volver, As citas repetitivas, é moi boa historia. Xa mo comentaron cando presentamos isto, eso o que nos planteamos, que non te olvides de registrarlo. Non te olvides de registrarlo, porque o mellor, co tempo, este tipo de registros repetidos nos pode establecer patrón fenolóxicos das especies. É dicir, eu vexo constantemente, durante maio, ou vexo en maio, vexo en xuño, ourizos no meu parque, e logo non os volvo a ver hasta abril. Entón aí pasa, é dicir, nos está dando unha información. A nivel de distribución, ao mellor non, pero a nivel de outras cousas, sí, e aparte que se o facemos cada 3 meses, ao mellor, establecer, logo os rangos de establecimento e tal, o que se chaman no mundo dos atas as citas repetidas e todo eso se vai filtrando xa na análise posterior, non? Eso é tal. Entón logo teníamos por outra banda, a ver se me descarga rápido, outra ficha en PDF, pois igual, non? Pois mismos campos, en PDF, en papel, para os máis clásicos, vale? E logo teríamos tamén o que se chama pois un formulario este, que igual, tal cual, para os datos en bloque. É dicir, teño datos desde o ano 90, non me vou a poñer a meter un por un, a mellor teño 400 registros, pero xa eu xa os tiña tabulados. Pois nada, meus datos un pouco a orde dos campos, os pego e os envío. Xa está aquí, xa está preparado para que se envíe automáticamente ao correo da... está por aquí, agora non o vexo, pero bueno, aquí, vale? Xa que vai, que é maga@grupogeas.org, vale? Eso é a historia. Vou a continuar. Hasta aquí máis ou menos claros. Entendo que hasta que se dinamice o uso non terá moito sentido isto que vos conto, vamos. Bueno, temos 3 formas de toma de datos, 3 formas, como vedes, a nosa é a predisposición absoluta a que os datos se rexistren. Planteamos 3 formas, non? Se vos ocurre algunha máis, pois tamén. Por WhatsApp, non. Xa, é dicir, ese tipo de cousas, xa hai psicópatas suficientes, que Damián é un experto dese tipo de psicopatías. O WhatsApp é unha locura absoluta, é dicir, e aparte, bueno, unha locura. E sí, se ten moita información, porque a xente ao final, isto me dicía un amigo outro día, non, espera que che manda foto por WhatsApp. Non teño WhatsApp. Xa parece que se te bloquea, que se bloquea tal. Vamos a ver, en calquer foto que teñas no móvil, no smartphone, te das e te pon share. E podes elegir como queres share. Podes enviar por mail, por WhatsApp, por SMS, por MMS, o sea, podes enviar por moitas formas, non? É dicir, non seamos tampouco tan tecnológicos, porque claro, todo o mundo anda con WhatsApp ou con Candy Crush, incluso en altas esferas, pero logo, cando planteamos utilizar este tipo de aplicacións, e costa a todo o mundo, é moi curioso, non? Porque é que é moi difícil, non é moi difícil, non é? E máis, a que vos sintades super chungos. Este programa está deseñado originalmente, creo que fai 30 anos, deseñouse para que os bosquimanos, que non saben ni ler nin escribir, tomaran datos a cambio dunha botella de whisky. Isto sona moi precepto, isto é así, tal cual, o imperialismo das praderas americanas, pois igual. O sea, foto, robo alma, hombre blanco, non? Pois igual, aquí lle daban a PDA, por qué? Porque naquela unha PDA con unha batería extra, e os mandaban durante semanas, claro, non hai nadie rastrea mellor que un bosquimán. Entón, o de Cybertracker é unir o tracker que a ciencia de captar e identificar rastros da fauna, porque para eles saber se hai un león ou pasou un león hai 10 minutos é como para nós encender unha luz, non vos esquezades isto, co Ciber, que é o dispositivo da toma de datos, e os simboliños que era, que nós aí poñemos a veces dibuxiños, pero poñemos moito texto, porque, bueno, sabemos ler, non? Pois eles poñían moitos, eran moitos puntos, poucos eran poucos puntos, e cando decía, que fai Simba? Non, Simba está copulando, Simba está ruxindo. Isto é verídico, e se entrades a página de Cybertracker e leedes un pouquiño sobre a orixe do programa, é unha pasada porque
e eles teñen uns datos de fauna en África que, vamos, que jamás ningún mortal blanco terá capacidade de facelo, seguro. Así que, bueno, claro, logo non saben estadística, bueno, non saben R, pero igual saben outras cousas. Bueno, cando empezou, digamos, a recopilación un pouco máis grosa, bueno, hubo uns pequenos ramalazos de recopilación no 2003, cando empezamos co proxecto, porque nos propuxemos colaboración, solicitamos colaboración desde o ano 2003. E no 2003, pois, alguna xente nos enviou citas. Concretamente, por exemplo, Pedro Galán enviou unha táboa de datos xa no 2003. O que pasa é que, naquele momento, a coordinación do proxecto estaba moi difusa e non hubo a retroalimentación cos colaboradores que aportaron datos naquele momento. O sea, eu, bueno, xa pedín disculpas a todo aquel puiden pedir disculpas, pero sí que houve aí un pequeno problema de comunicación e moita xente pensou que eso quedaba morto, non? E temos esas táboas desde o ano 2003, de 4 ou 5 personas, tampouco nadie máis, se contactou con toda a xente que sabíamos, pois tanto naturalistas como que sabíamos que traballaban con mamíferos naquele momento. E a maioría da xente pasou do tema, non? Bueno, nós empezamos co formulario web con motivo das xornadas que se organizou a Asociación Galega de Custodia de Territorio en Rábade o pasado 31 de xaneiro, e desde ese día está funcionando o formulario web, non? Bueno, nosa idea a finais de ano é sacar os primeiros mapas máis ou menos consolidados de algunhas especies, evidentemente non de todas, pero a medida que avance o proxecto, como decía Martín, estes proxectos son de largo recorrido, iríamos planificando campañas de agrópilas, de mamíferos, como se fixo no seu momento no Atlas da Sociedade Galega, non? Tamén xa se contactou no 2003 con expertos refutados, non, hola, buenos días, son expertos, non, xente que ten unha trayectoria profesional, científica ou académica sobre os diferentes grupos, non? Para que elaboren no seu día, chegado o seu momento, unha interpretación do Atlas e unhas fichas de cada especie, non? Como suelen ser os Atlas. E a idea nosa é que hai un seguimento a longo prazo, 2015 hasta el infinito e máis allá, non? É dicir, a saber, quizás, cando pasen 5 anos, é dicir, alá polo 2020 ou polo 2018, sacaremos un pouco, depende do volume de datos, pois intentaremos sacar un compendio da distribución das especies, non? Isto depende de vos, repito, depende de vos. Non chegará o momento que nos teñamos ese número de datos, nos digo, bueno, os que levamos o proxecto, non? Pois a idea é eso, pois apretar, intentar buscar algunha fonte de financiamento para que saia un volumen destos, sabes, para calzar as mesas, e outro que este online, non? Esa nosa idea é que hai un pouco ese tipo de información, que haya en todos os formatos. Se podemos, ao final tamén gusta, é dicir, eu teño, non sei, teño moitos libros en papel e iso os miro de vez en cando, os miro, non? Que bonitos están aí, tal, pero os en PDF non os miro, jamás. Entón, iso é así, é dicir, si está moi ben a era digital, pero se non tes papel, non... En fin, para min, polo menos. A día de hoxe, temos en 3 meses, 3 meses reales, non? Bueno, estamos xa mal, pero bueno, entre que pitos e flautas, temos 4 meses, hai 63 participantes vía web e 5 máis por outros medios. Quenes son os de 5 medios? Por outros medios, por xente que nos enviou datos en bloque de outras tal, non? Entón, bueno, estamos bastante contentos. Temos 160 registros, só vos digo, vía web, temos moitos máis, o sea, debe haber alrededor dos, solo, sin contar, digamos, un pouco os impulsores do proxecto, que entón xa a cousa subiría bastante, temos sobre uns 300 registros, máis ou menos, calculo, máis ou menos, e 21 a 22 especies detectadas. Aquí o que queríamos un pouco sinalar o tipo de registros, non? Pois vedes, o fototrampeo se pon a cabeza como método máis chachi, non? Para detectar especies, está moi de moda, pero nos mortos, como é tamén de esperar, tamén, curiosamente, como este é un proxecto colaborativo aberto a expertos e non expertos, claro, cando non tes moita experiencia, pois as cacas, as pegadas, ao mellor non eres tan hábil, non? Sin embargo, a cámara non hai dúbida, ou prácticamente non hai dúbida, os mortos, pois tamén, máis ou menos, todos somos naturalistas, e se estás colaborando con isto é porque te interesa a fauna, entón, un bicho, pois sabe, tampouco hai tantas especies, ao fin e ao cabo, podes dubidar entre unha rata parda, unha rata negra, ou entre un furaño patibranco, un furaño de cabreiro, vale, podes, pero, pois,
unha xineta e un gato bravo, pois, ainda que podes dudar, de feito eu recollí unha vez un lince que resultou ser unha xineta, o sea, que pode pasar, pero bueno, que decir que máis ou menos podemos ir diferenciando. Curiosamente, eu supoño que o perfil de colaboradores, e máis porque coñezan a moitos deles, é un perfil de observador de aves, entón que botan moito co telescopio, cos prismáticos, e acaba tendo ese costume de estar vendo, e curiosamente hai moitísimas observacións, é moi curioso, porque os mamíferos son bichos que non se observan. O sea, digo, 14 anos estudiando texugo e vindo 2 veces, o sea, que vamos a ver, que tampouco, sabes, vamos, sin ser morto, vamos. É dicir, que non son bichos fáciles de observar, os mamíferos. Sin embargo, pois hai especies que sí que son a lontra, non? Vamos a ver a un coro ou vamos a unha ría, pois a lontra se ve, e é unha especie que se repite. O raposo aparece en casi todas partes, se estamos un pouco a tardiña intentando observar algo, pois é o bicho que aparece, non? O sea, é moi querente dos observatorios, porque sempre non seamos así hipócritas, non? Sempre quedan restos de alimento e tal no entorno destes lugares, entón o raposo se achega, non? Quero facer un exercicio de divertimento e ver mapas cos datos web, non? Son pobres, pero a día de hoxe é o máis actualizado de distribución que este nun mapa, non? Este é un mapa de corpos, sabedes, pero se hai moito máis, que eu sei, sí, eu tamén non sei, pero está aquí, non? Está aquí, non. Entón, isto tamén é efecto chamada. Que quere decir? Xa vos digo que só son os datos que se meteron por formulario web. Efecto chamada, coño, pero se aquí só sale aí, van como meter os meus datos para que salen máis hijos, non? Pois iso que estou aí a ver si vos animo, non? Bueno, tamén fixen con algunhas especies, non? A Marta, pois mira, curiosamente, cando está onde estaba históricamente, casi, non? Pero non, evidentemente sabemos que a Marta está, vamos, que en breve fará a cinexética, o sea, se fixo con outras antes, o sea, que tampouco sería moi raro de pensar. Que, bueno, a Marta, sabedes, bueno, hai traballos recientes aquí, máis apoyados por esta entidade, non? Que, bueno, que se distribuye un pouco así, non? Basicamente. E máis, a saber, eu penso que chego por aquí, pero bueno. Xineta, pois vede, curiosamente, só está na provincia de Coruña e en Lugo. Claro, onde están os observadores? Volvemos ao efecto urbe, non? Efecto persoas. A maioría da xente se move por esa zona, entón é onde máis observación. Xa vos digo que nós mesmos ainda non volcamos os nosos datos. O sea, xa vos digo que temos ao mellor alrededor de 4.000 registros, entón ao final, pois, eu penso que mellorará a cousa sustancialmente. Igual só está na Coruña. Bueno, tamén a lontra vedes, pois igual, non? Vedes un pouco o perfil dos observadores, non? O ourizo, pois igual, sai aí no torno do Grove, así Sanxenxo Grove, no Baixo Miño, na Terra Chá e... Ordes debe ser iso, creo, non? Por aí, e na Limia, había un ourizo na Limia e tal, non? E nada, claro, poñenos esta diapo porque me foi moita gracia. Bueno, a teoría da reina vermella, non? O sea, basicamente, como te pares, te comen. O sea, tú tens que estar sempre dándote caña a ti mismo, tens que estar evolucionando constantemente para poder manterte no mismo lugar, non? Entón, por eso planteamos isto. Porque claro, todo isto moi bonito, os atlas, os inventarios, etc. Pero, se non continúas, te quedas igual, non? Por eso planteamos, como vos decía antes, facer seguimentos, gravar películas, non sacar fotos. Vale, e que é un seguimento? Pois é unha definición formal, pero, bueno, basicamente é un proceso de observación repetido ao tempo seguindo uns protocolos estandarizados que permitan ser replicables e que nos permitan observar tendencias e variacións, non? Un exemplo de seguimentos xerais son os atlas dinámicos, onde ano tras ano esteamos validando ou observando cambios, os específicos de procesos concretos, especies ou grupos concretos. Neste caso é do equipo de seguimento de procesos naturais da Ciencia Biolóxica da Mañana. Concretamente, hai 2 meses que está desmantelado por axutos presupuestarios. Fixadevos ese cambio, estaban facendo seguimentos, e hai outras cousas. Tiña monitorizado absolutamente todo, pero non é importante, non é máis importante as cousas. E vedes como unha especie clave de mañana que é o coello, pois vedes como está monitorizado a súa explotación. O mellor
estos picos e valles teñen que ver, pues, entre outras cousas, cas soltas de coello para axudar ao lince, porque son soltas de animais sin sanear, con cepas víricas, etc., de outros lugares, e acaban aniquilando a costa de unha especie moi chula que é o lince, pois se aniquila o ecosistema. Reflexión. Entre os seguimentos, bueno, pois planteo algunhas cousas das que nós facemos. O seguimento da comunidade de carnívoros medianos en ambientes cambiantes, que o SECAME, todos ponemos nombres chachis porque así vende máis, non? Estamos participando na monitorización de micromamíferos comuns, que o SEMICE, que é un proxecto fomentado, que xa vos contarei antes, desde o Ministerio, non? Un pouco no que colaboramos, levando algunha estación, estamos traballando en montar algunha máis. A RISPA, non? Que vos trateu antes Martín, isto un pouco tal. Tamén colaboramos activamente, tanto económica como personalmente, no primer sondeo de Ibérico de Tejoneras que promove a SECEM, pero nós somos socios do proxecto, e, bueno, este é un proxecto moi pioneiro, creo que nunca se fixo, que é a monitorización de comunidades de gasterópodos terrestres, tamén novamente en ambientes cambiantes, do cual estamos moi orgullosos, a verdade. Bueno, conto-vos moi por arriba de que vamos os proxectos. Bueno, o seguimento de carnívoros, non? Bueno, o que presentamos os objetivos son establecer a diversidade e abundancia de carnívoros medianos, a dinámica poblacional destas especies, monitorar os cambios na dinámica poblacional e abundancia e diversidade a longo prazo, avaliar as deficiencias de diversos métodos empregados e o protocolo de seguimento a longo prazo. Sempre establecemos o mismo, porque son seguimentos. Cal é a metodoloxía? Pois é moi sinxela. Bueno, que son ambientes cambiantes? Pois un ambiente cambiante é unha leira que hoxe está sachada, mañá está segada, pasado roturando todo o sebe viva, ao día seguinte talaron unha carballeira, ao día seguinte puxeron un eucaliptal, etc. Un ambiente cambiante é un ambiente agrícola galego máis ou menos tradicional, vale? Como este. Bueno, nós nos centramos no Concello de Rois, levamos desde o ano 2006, e o que facemos é estacionalmente, é dicir, 4 veces ao ano, 3 itinerarios de 1 kilómetro que están bastante distantes entre eles, alrededor de 4 ou 5 kilómetros, máis ou menos, o que máis cerca está. E que facemos? Unha visita estacional, limpamos o itinerario, é dicir, borramos todos os indicios, todas as cagadas e volvemos a semana. Entón temos os días desde a limpeza, podemos facer cálculos, tendo en conta as tasas de defecación, podemos calcular o número que hai de animais, aparte de elaborar índices de abundancia, vale? E ademais, instalamos unha cámara de fototrampeo no entorno dese itinerario, a uns 200 metros, depende un pouco o medio que nos lo permita, para evitar tamén unha parte moi importante en Galicia, porque é moi difícil traballar con estos bichos, con mamíferos en xeral e con sistemas tecnolóxicos en particular, porque, claro, como hai tanta xente, pois a xente lle mola coller algo que non sabían o que é, na maioría dos casos, pero o coño. E iso xa pasa moi a menudo. Entón, claro, non é xogar poñelo no sitio que tú sabes que é o bo, non, é poñelo nun sitio donde non chovese e que sexa algo bo, claro, xa minimizas, pero bueno, aí estamos. Levamos desde o outono 2008, bueno, vale. Isto é un avance de resultados, un pouco os bichos que fomos quitando, non? Pois vedes que o total, pois, o que máis contactos hai, só con excrementos, o sea, con rastros, non? O raposo, a fuiña, xineta, gato bravo, lobo e teixugo. Vedes un pouco o que era de esperar, non? O raposo máis outra forma de representar, o raposo máis frecuente, a fuiña, a xineta, gato, etc. 6 especies de carneiros máis o xabarín e unha especie doméstica que era o can, a especie máis abundante o raposo. Por que metemos o xabarín? Bueno, o xabarín ecolóxicamente funciona como que se chama un mesopredator, que o que fai é un efecto de competencia directa cos carnívoros, vale? Porque realmente, como me gusta todo, fago de todo, e afecto moitísimo a dinámica tanto das presas como unha competencia directa polo acceso a estas cos carnívoros, non? Bueno, co lobo compite de outro xeito, vamos, en plan a ver se é asado ou a pepitoria, non? Pero bueno, é outra historia. Despois de 7 anos, bueno, xa levamos algún máis, isto é un avance que se fixo en 2013, bueno, pois, con as cámaras, non? Sacamos 5 especies de carneiros máis o xabarín e unha especie doméstica, o can. A especie máis abundante o raposo. Novamente, pois, método que usemos para estes animais, pois, valenos ben. Que pasa? Pois hai especies que cas cámaras non se detectan. Curioso.
E aquí vemos pois, un exemplo do que se pode facer. Pois vemos a picos e valles do Raposo en Rois, na nosa área de estudo, despois de desde 2008 a 2013. Bueno, xa temos datos hasta 2014, en 2015 ahora estamos en plena campaña agora. Bueno, ambos métodos resultados semellantes, o trampeo resulta máis eficiente en cuestión de tempo persoal. Tu instalas unha cámara, tardas un día, podes colocar, nun día se poden colocar hasta 40 cámaras. Un solo equipo, se te esforzas, podes facer. Pero, vamos, que te olvidas. Que pasa? Bueno, pues como todo o mundo sabe que se dedica a estas cousas, non hai un método que sea panacea. A combinación de métodos son a que che dá os resultados máis reais. Se tú te baseas na foto bonita, estás jodido. Perdonad a expresión. Si te baseas solo en ser un gurú de los excrementos e das cacas, estás jodido. Porque, ao final, todo é moi interpretable. Todo é moi interpretable, o sea, poden interpretar de moitos xeitos distintos. E a xenética nos está dicindo que moitas tiradas de moto, ao final se quedaron en nada, non? Entón, nós sempre xogamos o principio de absoluta seguridade, é dicir, cando dubidamos un mínimo nun excremento, nunha pegada, non é nada. Non o temos en conta. Solo cando é máis alá da dúbida razonable é cando o temos en conta. Eso intentamos ser superpuristas, non chamar de, pero eso non. Eu estou seguro que moitas veces atopei cagadas de gato bravo, pero tiño unha lixera dúbida e non foron de gato bravo, non foron de nada. Vale? Bueno, e o fototrampeo, chova, vente, arda o mundo, pois máis ou menos a capacidade de detección é a mesma. Sin embargo, os indicios, pois se chove, e sobre todo en Galicia, que a tasa de desaparición dun excremento pode ser de ata un día en primavera, ollo. Sin embargo, por exemplo, na serranía de Cuenca pode durar 3 meses a mesma cagada, e a ves todos os días pensando que é fresca, isto é real. Bueno, un pouco co Semice, pois un pouco os mesmos obxectivos, só que está, bueno, en este caso, forma parte do proxecto SERI, de seguimento da biodiversidade, que establece unha especie de obxecto de seguimento, que é a rata de agua, o coello, triadea de cabrera, quínetos carnícoros e microníferos comuns. Forma parte da OLTER Europe, que é Long Term Ecological Research, que no cal forma parte OLTER Spain, non? Que un pouco son as redes de seguimento a nivel global, que logo falaremos. Bueno, se me dice un pouco, non vedes, un ambiente cambiante. Bueno, pois a veces está arado, a veces a herba alta, a seguinte campaña cambiou, pois é un ambiente cambiante, non? Para nós, por lo menos, nos interesa moito máis isto que irnos a unha carballeira que sempre este constante. De feito, somos a única estación de todas as que hai na Península Ibérica que se fai nun ambiente agrícola. Vale? Que é un pouco a tal. Bueno, os obxectivos son os mesmos de antes, pero aplicados aos microníferos comuns. Decirvos que o método Tentaras non é o mellor, quizás, para moitas cousas. Non deixas de detectar só as especies comuns, ou as máis abundantes, ou as que son máis activas, pero moitas non as detectas cando estamos, con total seguridade. Bueno, nos empezamos en 2008, bueno, en 2008, perdón, empezou un plan piloto en Cataluña, total, en 2012 eran 58 estacións en toda a península, das cales 39 estiveron activas, non? Unha delas, a de Rois, na Coruña Coruña, non? Hai 3 estacións en Galicia, 2 no Montes de Radeiro e unha no Concello de Rois. E, bueno, un pouco, o que se fai unha gratícula de 36 trampas en filas e columnas, equidistantes de 15 metros, son trampas de captura en vivo e selectivas, mete un cebo, que é pan con aceite, algodón, para que sirva de refuxo, e se suele tamén meter trozos de mazá para evitar a deshidratación. Non é necesario moitas veces, pero, bueno, sempre axuda. Hai unha variante que os que vivimos en climas húmedos, que parece que, claro, que a Península Ibérica só é zona mediterránea, non? Pero non, desgraciadamente, ou afortunadamente, neste caso, eu penso, tamén hai outra realidade, non? Que como nos chove máis que en cualquier sitio de Europa. Nós o que facemos, as trampas Sherman, que seguro que as coñecedes, non sei se por aí alguna, as envolvemos en papel film de cociña. Entón, son prácticamente impermeables. Entón, estamos aumentando a calidade de vida destes animais capturados. Bueno, científicas se pesan e se lle pon un piercing. Eu como levo un, pois, tampouco me parece mal poñerle o resto, non? Bueno, estes son os resultados dunha captura de primavera. Hai unha recaptura, son 3 noites seguidas, outra vez en outono. Vedes aquí, por exemplo, menos capturas, desmarcados. Primavera 2013, máis especies, pero menos capturas. Sin embargo, outono vedes como fluctúa, non? Toneladas de bichos, moitos. Non tuvemos recapturas en uns 3 días, tampouco.
e non pouco, pois vemos a especie a que máis arriba podemos e por eso solo traballamos co rato de nada, non? Aquí un pouco para representar. Evidentemente, xa temos a presencia de 3 especies, que é unha de nociña, por certo, o sea que, bueno, sí que caen ás veces, de cada 4.000 trampas cae unha, máis ou menos, isto é, máis ou máis, ou sea, ou menos, pero bueno, caen. E nada, bueno, outros exemplos de seguimentos, o rifa, o sendo ibérico de Teixugueiras, un pouco que vos conto, 1156 cuadrículas que se distribuyen ao largo de todo o territorio ibérico, este é o matiz primeiro, non é España ni Portugal, non, Iberia, vale? Evitando que a xente elexira a súa celda, porque a súa celda suele estar alrededor de Madrid, alrededor de Barcelona, alrededor de Euskadi, etc. Nos hai unha distribución uniforme, cada provincia, cada área xeográfica tal, ten un número de cuadrículas proporcional á súa superficie, vale? Como ustedes que están, pois, máis ou menos, seguindo o movimento do cabalo de xadrez. Bueno, a día de hoxe estas son as que están pendientes de muestrear. O proxecto acaba nos finais de perdón, que xa tiña boca sacar, a finais de 2015. Isto é o que queda por mostrar en Galicia. Hai moitos de vos que xa estades colaborando, convídonos a colaborar, é sinxelo, podedes baixarvos a información aquí, en iberianbadgersurvey.blogspot.es, ou escribindo un correo a esta dirección, ou escribíndonos a nós, ou comentarlo aquí a xente de Hábitat, e que logo xa se pon en contacto ca coordinación e podemos distribuir. Quedan aí unhas cartas, animados estades, vale? Bueno, aquí un pouco cambio de tercio. Claro, redes de seguimento. Estamos nun escenario de cambio global. A raíz deste escenario de cambio global, no 1993, en Estados Unidos, se monta o International Monetary Economic Research, que é unha rede que pretende ter en conta os indicativos ambientais, os indicativos económicos, os indicativos do cambio xeral que está no planeta, para establecer unhas unidades de medición que permitan valorar eses cambios a longo prazo. Bueno, pois se foi 10 anos despois en Europa, tan só 5 anos despois de Europa se fixo en España, pois creo que, bueno, está uns plazos realmente razonables. De feito, en España xa existía unha rede que era a rede de pactos nacionais que xa tiña dispositivos, tiña unha especie de sistema de seguimento, funcionaba máis ou menos. Curiosamente, en España, formaba parte a Roaga en Galiza, que era unha rede, non me acordo, bueno, de seguimento ambiental de Galicia, creo que era unha cosa así, non me acordo perfectamente. Bueno, era o sitio onde máis estacións había, sobre todo de ámbito climático e incluso algún sensor así de contaminación, etc. Pero non funciona ningún. O sea, realmente está de feito, a Roaga está desmantelada, como todo. Bueno, isto un pouco para que vos fagades un pouco no sitio onde máis había, porque realmente funciona máis ou menos. Hai algo, as Illas Atlánticas ainda sigue aportando datos e tamén os surés algo, pero moi baixo. O sea, realmente non funciona. Por exemplo, aquí só aparece un punto, pero que Doñana tiña monitorizado absolutamente todo. Es decir, tiña sensores hasta nas plantas para ver como crecía. O sea, unha cosa exagerada. Millóns de euros que, bueno, os axustes presupuestarios se eliminan. Que pasa en Galicia? Bueno, hai ausencia total, ou prácticamente total, de programas colaborativos ou moi escasos. A inexistencia de traballo en rede, non? Medos, caixonismo e superlocalismos evitan que, bueno, fomentan que pase eso, non? Perdón. Sí. María. Perdón, Nada. Fomentan que pase isto, non? Claro. O síndrome de Gollum, que chamo eu, non? Isto é mío, mi tesoro, meus datos, que non vou a deixar que nadie os toque ni nada, non? É dicir, eu penso que se temos que eliminar esta máscara e pensar que os datos están aí e se tú non nos das, xa chegaremos a outra vez. Se tú non nos das, non te estás dando a ti mismo, se tú non os compartes, non? Hai que compartir. Estamos no mundo de compartir todo por Facebook, por Twitter, etc. Vamos a intentar colaborar, non? Hai moitos frentes abertos, esforzos puntuais, pouca continuidade. Lle pasou a Martín concretamente, bueno, cando empezou a mover pola Península Ibérica o tema do RISPA, non? Do seguimento de